O Carlos Oroza conseguiu o primeiro posto do sexto campeonato de sumillería Suso Domínguez e o fixo grazas ao seu alumno Víctor Vidal. Experiencia positiva en todos os aspectos. Dende hai 2 meses o traballo foi increíble, non xa só para a preparación do concurso, xa para a vida laboral é un avance moi importante, dado que a competición é o de menos, non nos vai dar de comer, por dicirlo de alguna forma, e isto prepararnos para a vida laboral que nos espera o día de mañán. A preparación e a formación é o pilar fundamental de calquer traballo, e máis nunha sociedade que avanza a pasos así agigantados, e coas redes sociales, internet, está todo moi a man. É preciso informarse porque hai clientes que se amoldan moi ben e que están moi informados de todo o que poden atopar nun restaurante. O que comezou como unha casualidade para Víctor agora é parte da súa vida. E tras 2 meses de moito traballo, o alumno do Carlos Oroza conseguiu sorprender o xurado e alzarse cunha vitoria moi importante. A verdade é que eu para os viños dende hai un ano era super negado, non encontraba nin aromas a corcho, viño pasado, ni nada. E unha compañía de traballo que lle teño que agradecer moitísimo, pois axudoume, inicioume, fíxeme a coller esa pasión que ten ela, e a verdade, pois, dende ali sempre tes que ti poñer un poquinho de tomán e todo fluye. Neste campeonato participaron 13 centros de España e Portugal, un evento que demostrou un gran nivel na sumillería e que superou todas as expectativas. Un espectáculo no que alumnos que ainda están en formación que fagan unha práctica deste xeito de abrir unha botella vintage con degolado. Claro, isto é para profesionales, e que alumnos que levan prácticamente un ano e medio con nós que o consigan, é verdadeiro orgullo e éxito de como está desenvolvendo o concurso. Paixón, traballo e esforzo, esas son as claves principais para converterse nun gran sumiller, como hoxe o demostrou Víctor Vidal.